Benvindos a The Debate, o noso espazo para o intercambio intelectual e a exploración de múltiples perspectivas sobre o material que analizamos. Cando pensamos na idea da liberdade, a imaxe que nos ven á cabeza, de xeito case automático, adoita ser moi gráfica, casi cinemática, non crees? Totalmente. Imaginamos a alguén rompendo unhas cadeas de ferro, derrubando os muros grises dunha prisión ou abrindo de socate unha porta pesada cara a un horizonte infinito. Un lugar onde por fin ninguén che di o que tes que facer nin como tes que vivir. Claro, é a nosa fantasía por excelencia da autonomía absoluta. O individuo que se ergue por si mesmo, que desafía a autoridade institucionalizada e traza o seu propio camiño sen renderlle contas absolutamente a ninguén. Gústanos esa claridade visual e unha rebelión tanxible, física, directa contra a opresión. Exacto. Pero logo mergullámonos nos textos antigos, concretamente no mundo da teoloxía que imos explorar hoxe, e de súpito esa porta aberta lévanos a un lugar moi distinto, a un lugar bastante desconcertante. Lévanos a un curro de ovellas. Un paradoxo tremendo, a verdade. Xa o creo. Hoxe analizamos os comentarios bíblicos de Marinoel Tabut sobre os textos do cuarto domingo de Pascua, que foron publicados no blogue de Thierry Llas. O autor do blogue, que se define desde unha filosofía liberal e cristiá, sinala un punto fascinante. Afirma que estes textos falan fundamentalmente da liberdade, un valor central para el. E aí está o paradoxo do que falábamos. Porque cando un lea as pasaxes reais que Tabut analiza neses comentarios, a linguaxe, parece apuntar na dirección diametralmente oposta. Atopámonos cunhas lecturas que utilizan constantemente metáforas de rabaños que necesitan un pastor para non perderse. E, o que é aínda máis espiñoso, inclúen unha carta de Pedro que pide explícitamente a un grupo de escravos que soporten o sufrimento inxusto a mans dos seus amos. Dicir que iso é liberdade requiere como mínimo un exercicio de ximnasia intelectual importante. E xustamente esa é a nosa gran pregunta central hoxe. Ofrece este marco teolóxico unha verdadeira liberación espiritual profunda e revolucionaria ou pola contra, promove inherentemente a pasividade e a submisión? Eu sosteño, baseándome na exésese que fai Tabut, que estes textos presentan un paradigma transformador de liberación a través do perdón e do amor. Eu argumentarei desde a perspectiva contraria. Manteño que a persistente linguaxe pastoral e a exixencia explícita de aceptar o sufrimento subliñan evidentemente unha estrutura de obediencia, unha estrutura que limita a esencia humana. Pois, para poñer as miñas cartas sobre a mesa desde o principio, quero establecer por que estou convencida de que a lectura de Tabut resulta tan profundamente liberadora, se imos máis alá da codia literal. Cando miramos a superficie vemos ovellas e escravos, sí, é innegable. Pero a mensaxe subyacente é a de recuperar a dignidade. Tabut advirte que non hai ninguna vocación do cristián ao sufrimento. É dicir, a dor non é un fin en sí mesmo. A verdadeira liberdade reside en manter a túa integridade moral ata nas circunstancias de opresión máis absoluta. E sobre os rabaños, son apuntamento. Na antigüidade, a metáfora do rabaño non buscaba degradar intelectualmente a xente. Como señala Tabut acudindo ao libro dos Proverbios, o rabaño era a máxima riqueza, era o tesouro divino. Ilustra o inmenso valor da humanidade. Eso soa moi bien no terreo das ideas abstractas, pero consideraste esas implicacións prácticas e estructurais de usar esa retórica en sociedades profundamente desiguais? A que te referes exactamente? A que se o blog de Llas quere defender a liberdade individual, ten un problema grave con textos cuxa arquitectura enteira está construída sobre a obediencia. Pensemos na primeira carta de Pedro. Tabut contextualiza perfectamente que Pedro se dirixe a escravos no Imperio Romano. Sí, unha situación de extrema vulnerabilidade. Exacto. No dereito romano, un escravo non era só un cidadán de segunda clase. Legalmente era unha res, unha cousa. Unha propiedade. Pedirlles a xente que non devolva o insulto e que actúe como ovellas mansas ten un efecto social inmediato. É un pacificador. Bueno, eu non diría que sexa un pacificador no sentido de conformismo. Para min si o é. Fomenta a submisión ante unha injustiza sistémica brutal, no canto de empoderar ao oprimido para que rache coas estructuras legais o que sería a liberdade real, dille que soporte os golpes desenvolvendo unha suposta virtude interna. É un sofisticado mecanismo de control social. Entendo a crítica ao componente social, seguro,
Pero creo que para desentrañar isto temos que cuestionar como entendemos esa metáfora pastoral, porque creo que estamos proyectando a nosa visión moderna, urbana e quizáis un pouco condescendente sobre o que significaba un pastor no antigo Oriente Próximo. Pero presentar a humanidade como ovellas errantes suxere unha simetría tremenda, non me negarás eso, falta de axencia. Imos a análise que fai Zabut sobre o contexto dos profetes, Miqueas, Isaías ou Ezequiel. Neses textos, o papel do pastor non ten nada que ver coa microxestión ditatorial dos movimentos do rabaño, non é control autoritario. Pero a simetría segue aí. O pastor decide cara onde van, cando comen, onde beben. O rabaño non ten voz nin voto en absolutamente ningunha decisión vital. Agarda, déixame darlle a volta a eso. A descripción profética fala de cuidado proactivo, nutrición e sanación en contornas hostís. Ezequiel di textualmente que o pastor salvará a ovella coxa e reunirá as extraviadas. O pastor nesas sociedades nómades proporcionaba o que hoxe chamaríamos seguridade ontolóxica. Tradúceme ese concepto ao noso contexto, por favor. Básicamente, a seguridade ontolóxica é a certeza profunda de que a túa existencia ten sentido, de que hai orde no teu contorno fronte ao caos. Pensa nesta analoxía moderna. O pastor aquí non é como un amo que te encadea a fábrica, sino máis ben como un socorrista de garda en tempos de crises severas. Un socorrista. Sí. Ezequiel fala de rescatar a xente nos días de nubres e tebras. Cando estás a afogar no medio dunha treboada, que o socorrista interveña e decida a ruta para a beira non é unha violación da túa autonomía. É o rescate necesario para que sigas existindo. Sen eso, a humanidade perde a súa búsola. E iso non é liberdade, é o caos antes da autodestrucción. Teño que admitir que a analoxía do socorrista é brillante para ilustrar o punto do rescate, pero, a ver, ten un fallo fundamental no momento en que prolongamos a liña do tempo. Cal fallo? Pois que se aplicamos a túa metáfora de forma coherente, un socorrista sácate da auga, déixate na area para que respires e dixe, pois, adiante, vai vivir a túa vida libremente. Xa. O pastor das Escrituras, polo contra, sácate do perigo, pero despois méteche no curro e pecha a cancela. Mantén ao rabaño nunha dependencia institucional e perpetua. A ovella xamais se gradúa para converterse nun ser autónomo, sempre necesita o guardián. Pero por que crees que a carta de Pedro anula o valor dese cuidado? O curro non é unha prisión, son os límites do que a comunidade necesita para sobreviver naquel momento. Porque se ocurre un lugar tan seguro e deseñado para o florecemento, por que cando as ovellas están sendo maltratadas e devoradas dentro das institucións desa sociedade, a instrución de Pedro é simplemente que aguanten? Cando Pedro usa a Cristo como modelo último para eses escravos, subliñando que insultado non devolvía o insulto, establece unha directiva estricta de conformidade pasiva. Pero a non resistencia non é conformidade pasiva? Instrumentalizar a crucifixión de Cristo para dicerlle a un ser humano que está sendo azoutado que a súa resposta divina debe ser soster o abuso en silencio. Fágoche a pregunta directamente. Como podes defender éticamente iso hoxe en día como unha forma de liberdade? Só asegura que o amo siga sendo amo. Entendo a repulsa que xera dende a nosa óptica de dereitos humanos contemporáneos. Son a primeira en admitilo. Pero para entender a radicalidade do texto, temos que facernos unha pregunta de fondo sobre os mecanismos do poder. Tes que entender como funcionaba o terror estatal romano e por que o perdón rachou con iso. Estás asumiendo que a non violencia e o silencio son sinónimos de pasividade total. E Tabut desmonta exactamente iso. Argumenta que Xesús non foi crucificado por ser un obxeto pasivo. Morreu porque tivo o valor de oporse á exclusión e dicir a verdade. Vale, pero a instrucción de Pedro céntrase exclusivamente na parte final da historia, onde sofre en silencio, non na parte onde desafía aos fariseos. Porque a reacción ante o castigo supremo era precisamente o acto de maior subversión. Fíxate no mecanismo imperial. Roma non usaba a cruz só para executar. Usábana para extraer un resultado sociolóxico, o terror e o quebramento mental do reo, validando o Estado. O que fixo Cristo perdoar aos seus verdugos foi denegarlle a Roma a única cousa que buscaba, a súa rendición interna. Claro, vese como un triunfo mental. Exacto. Colleu o lugar do horror absoluto e converteuno no do amor absoluto. O perdón non é unha submisión frágil, é a arma máis radical. Racha co ciclo de violencia que o sistema precisa. David di que cando un escravo romano se nega a deixar que o odio o corrompa por dentro, está exercendo unha liberdade espiritual soberana
que o amo xamais poderá tocar. Bueno, teño que concederche que como exercicio de resistencia mental ten ecos dunha profundidade tremenda, similar ao estoicismo de Epicteto, que tamén foi escravo, por certo, o triunfo da cidadela interior, pero a materialidade do sufrimento importa. Dicirlle ao oprimido que a súa vitoria é puramente interna exime a estructura sistémica de ter que cambiar, e isto engarza cunha preocupación estructural aínda maior que perpasa estes textos. Cara, onde vas con isto? Que preocupación? Falo do límite desa liberación. Se esta salvación e esta liberdade veñen únicamente a través deste perdón radical e da adhesión exclusiva a este pastor específico, a pregunta é quen ten o acceso permitido. Isto condúcenos á tensión sobre a exclusividade. Explícame por que ves exclusividade aquí, porque as promesas bíblicas adoitan lerse en clave de expansión. Mirémolo nos textos concretos. O discurso fundacional de Pedro no día de Pentecostes exixe un corte radical. Di: apartádevos desta xeración tortuosa e seredes salvados. E logo, no Evanxelo de Xoán, Xesús afirma ser a porta das ovellas e que todos os que viñeron doutro xeito son ladróns. Esta linguaxe non é inocente. Crea unha fronteira ríxida, construe un paradigma blindado de nós contra eles, establece que hai un grupo selecto coa verdade absoluta e o resto é unha xeración tortuosa que debe ser evitada. Esta exclusividade dogmática actúa como un funil que reduce a liberdade a unha única vía estrictamente vixiada. Esa é a crítica clásica da modernidade ao monoteísmo, claro, a idea de que decir que tes a verdade xera intolerancia. Pero a historia e as palabras concretas importan moito, e Zabut achega uns matices filolóxicos que desactivan completamente esa visión. A ver eses matices. Comecemos pola frase de xeración tortuosa. Tabut clarifica explícitamente que, lida dende o seu contexto original grego e xudeu, non se debe ler ningún desprezo nela. Chamar tortuosa unha xeración inteira soa bastante a desprezo. Teñas a matriz filolóxica que teñas. Soa a descualificación aos nosos oídos modernos, pero no contexto original era a constatación dun fracaso de expectativas. Aquela xeración tivo o reto de recoñecer un Mesías distinto, agardaban un líder político e militar que esmagara aos romanos e atoparon un carpinteiro executado. Enganáronse de camiño ao ler a realidade. Non é unha condena, é unha invitación desesperada á corrección de rumbo, o que les chamaban metanoia. Sabes cual é o significado literal desa palabra grega? Pois supoño que ter un cambio de crenza religiosa ou algo así. Non, literalmente significa ir máis alá da mente habitual, ou cambiar de dirección, dar a volta. Pedro está dicendo que están encamiñados cara a unha colisión frontal co imperio se buscan violencia. Dade a volta, ide cara ao perdón. Non é só desescoria, estades no camiño perigoso. Ben, aínda aceptando que unha apelación a dar a volta para evitar a destrucción, o resultado mecánico sigue sendo exactamente o mismo. Das a volta para ter que entrar forzosamente pola única porta que o pastor te permite abrir. Pero tes que mirar cara a onde conduce esa porta e calea a traxectoria inclusiva do texto. Zabut subliña isto. As promesas de Pentecostes non estaban deseñadas para crear unha seita pechada, senón para estenderse a todos. A mensaxe comeza cos xudeus, sí, os próximos. Pero Pedro cita os profetas para asegurar que esta promesa é tamén para todos os que están lonxe. E calquera sabe quen eran os que estaban lonxe naquel contexto. Os pagáns, os estranxeiros. Exactamente. O resto inmenso da humanidade. O obxectivo final deste movimento, apoiado na carta aos Efesios, é que destas dúas partes inimigas se faga unha soa realidade. O muro divisorio destrúese. Entón, o texto preséntase como un plan de paz e integración universal deseñado para rachar coas fronteiras elitistas. Busca a democratización absoluta da salvación. Vale, ese plan de integración universal para romper as barreiras entre xudeos e pagáns no século I recoñezo que foi un salto sociológico inmenso. É fermoso conceptualmente. Non obstante, como en todos os planes estructurales, non podemos obviar o mecanismo mediante o cal se exixe esa armonía. As persoas únense neste plan únicamente aceptando fundirse nun rabaño homogéneo baixo o liderado dun único guardián. E no caso dos escravos, ese plan de paz ten unha letra pequena tremenda, aceptar a injustiza física no plano material, coa única esperanza dunha recompensa de integridade interior. Para unha inmensa parte da audiencia que valora autonomía, o prezo de entrada a ese curro de ovellas segue sendo desorbitadamente alto.
A ovella carece de liberdade de elección real sobre o seu destino vital nos luns ao sol do Imperio Romano. E penso que, justamente, nese punto, nas entrañas dese razoamento, é onde os nosos paradigmas diferen de forma fundamental. Eu non creo que a verdadeira liberdade sexa o illamento soberano do individuo, que a miúdo conduce a unha vulnerabilidade peor. Para ir resumindo a miña postura hoxe, baseándome na análise de Zabot, estou convencida de que estes textos ofrecen un camiño complexo pero brillante cara a unha liberdade espiritual insubornable. Claro. Ao establecer o perdón radical fronte á violencia como o verdadeiro triunfo, o texto blinda a nosa dignidade humana no cuidado divino, afastando a do que o opresor poida dictar. A non resistencia destrúe o poder absoluto que o odio intenta exercer sobre o corazón humano, desatando unha transformación profunda cara ao amor e a cohesión. Unha síntese clarísima do teu razoamento, e para resumir a miña posición, eu pola miña banda manteño que, aínda que a idea do perdón como ferramenta de subversión teña un innegable valor ético, non debemos ignorar o peso das estructuras materiais. A linguaxe tan reiterativa do rabaño, unida á directiva para os escravos de soportar o abuso físico, presentan limitacións enormemente problemáticas. Para cualquiera conceptualización moderna e cidadá da liberdade, cualquiera marco que tolere unha pasividade sistémica fronte a abusos reais é simplemente demasiado limitante para o individuo, por moi nobre que sexa a recompensa na cidadela espiritual da mente. Ambos puntos de vista tocan nervios muy sensibles, desde logo. Creo que este intenso intercambio ilustra perfectamente a complexidade xenial da literatura antiga. É fascinante comprobar como o mesmo material pode conter as instruccións definitivas para unha resistencia pacífica e o que outros ven como ferramentas para o mantemento dócil das masas. Absolutamente de acordo. Esta conversa reflecte a necesidade de achegarnos a estes textos con gran rigor histórico e honestidade intelectual, tal e como tenta facer Marino El Zabut no seu traballo. Non podemos quedar coas impresións superficiais. E, por supuesto, deixamos a nosa audiencia a tarefa máis importante, cuestionar o que dixemos, afondar no material do blog de Thierry Llas e sacar as súas propias conclusións. Si o traballo sempre queda do voso lado. E a próxima vez que leades ou pensedes sobre a liberdade, quizás poidades lembrar a imaxe coa que comenzamos hoxe. Porque ás veces a verdadeira porta cara a liberdade non te lanza cara a un ermo solitario, sino que poida ser a que te convida a entrar nun espazo comunitario onde es valorado. Un lugar onde a maior forza non reside en golpear de volta, sino en ter a inmensa forza interior de poder perdoar. Vos decidides cara onde queredes que se abra esa porta. Gracias por acompañarnos hoxe.